Hola, boas tardes. Saca a mascarilla, non hai nadie, veis? Medida, distancias e todo perfectamente, ves? Vale. Ollo, hai que andar coa mascarilla cando hai xente e ter moito coidadiño porque a cousa non está pintando ben. Pódese salir, pódese disfrutar, sobrarán sitios donde salir sin ter que estar aí todos apiñados. Aquí dixeron hai que ir ás terrazas e a xente vai ás terrazas. Ala, veña. E listo, pero hai máis sitios onde pasear. Mira aí, vou dar unha volta para que vexades que aí teño mar, precioso, precioso. E estou en Udra. De Udra xa falamos en moitas ocasións. Eu estou seguro que un dos mellores sitios para ver a posta de sol en todo o Atlántico europeo é Cabo Udra, Cabo Home, o Montefacho, a Costa da Vela. Iso é categoría. Sí. E xa me diredes se teño razón ou non. Pero vin aquí para mostrarvos un elemento que topamos en moitas montañas, verdad? E son chozos como os que hai no Suído, como os que hai en moitísimos sitios que estuvemos xa, pero aquí ao lado do mar. Vedes, este é un. Aproveitando as rochas, é que unha cabalgaba sobre outra, poñendo uns chantos arriba, unhas lascas de pedra, se aproveitaban para facer estes refuxos. Refuxos, como na imensa maioría, para o pastoreo. Porque aquí, a beira do mar, tamén había pastoreo. Vedes, é isto chozo. Vamos ir andando porque hai varios. En Cabo Udra hai varios. Lóxicamente, estas terras non eran terras para agricultura, non. Para plantar patatas, millo e non, porque aquí de inverno bate... Mira que bonito, non me digades que isto non é un sitio de categoría para virse. E chama a atención, vedes alá penedos por todos os lados, penedos colosales, graníticos. Alá ao fondo máis, chulo. Os que sodes de aquí, pois seguro que viñestes, e os que non, pois estáes tiempo a vir. Bueno, dicía que estas terras non eran as adecuadas para a agricultura, pero o home as aproveitou para traer o gando. Sí, o gando, aquí, os rebaños aquí tiñan terras para fértiles. Outro chozo máis alto, vedelo. Vou-me acercar un poquinho máis. Entonces, como había que quedar co gando en quendas, igual que nos outros sitios, pois lóxicamente había que ter donde refuxiarse. Aí o tendes. Mirades? Hoxe, como ando co pau de selfie, xa non teña nadie que me agarre na cámara, nadie quere vir aos penedos, pois entonces teñome que conformar. Eu vou a ver se entro. Aí está. Ui, a ver se chega a ver algo. Vedes, unha rocha grande, esta daqui, e se facían paraventos, se poñían uns chantos grandes, mirade, no teito, e se facía esta especie de bóveda, e aquí servía de refuxo para a xente que tiña o gando aquí, nesta zona. Entonces, como eu sabía xa dende fai anos que aquí había, pero dixo, hombre, ando cos chozos e estánse me olvidando estes nun sitio, aquí, a man. Entonces, vin hoxe a facer fotos dos chozos de Cabo Udra. Aí tendes. O que non lle interese
como dice alguén coñecido meu, a min as pedras non me chama moita atención, pois válelle para vir a disfrutar do mar, porque isto temos aí, a nada, a nada. A zona na que estamos é conocida como, bueno, Cabo Udra e todo o conxunto, pero esta zona era o Chan de Esqueiros, bastante alterado, porque eu recordo que isto, bueno, hasta incluso chegou a haber un vertedeiro de basuras no seu día. Aquí viñamos os mozos, cando éramos mozos de camping, aquí ou a Ons viñamos moito, e estes recunchos, pois casi os coñecíamos todos. Hasta incluso ahora estuve en Venda Baixo intentando localizar outro, pero foise imposible entrar. Pero queda aquí o recordo. Os chozos de Chan de Esqueiro ou os chozos de Cabo Udra, como queirades, cando paredes, ia chegar donde se paran os coches aquí, donde acaba a carretera asfaltada, tirando para Cabo Udra, a dereita, a esquerda mismo, aí os podedes localizar. Vale, espero que vos gustara. Eu vou facer unhas fotos para logo poñer máis, a ver se vos apetece vir e saber o que vos vades a topar. Unha aperta a todos. Graciñas. Se me olvidaba agradecerlle a Ana Fernández Melón que me corrixeu porque eu puxera aí un peto de ánimas fai moito tempo e lóxicamente localicei-no porque ali vi un cartel que puñía Gargamala. Xa está correxido, Ana, gracias, non é o peto de ánimas e cruceo de Gargamala, aunque está na carretera de Gargamala e Mondariz, e si é o peto de ánimas de San Miguel en Río Frío. Vale, está correxida, niña, gracias. Unha aperta grande a todos e a todas, veña, e podedes salir, hai sitios donde hai moi pouquiñas xentes, entonces aí podedes andar tranquilo. Os coronavirus creo que por aquí ten bastante dificultade de pasar de un a outro. Ata loguiño.